Ola a todos, estamos a xoves 12 de febreiro e vamos contarvos unha historia que ten que ver con onte e con hoxe a mañán. Onte, a 1 da tarde aproximadamente, salía da oficina, sen exagerar nada, cuestión de 100 metros, temos o Centro de Fisioterapia Sibila, que poñemos por aquí a imagen e podedes ver no noso perfil a presentación da súa nova web. Hasta aí todo ben. Hoxe a mañán levantámonos, miramos o WhatsApp e miramos os mensajes directos de Instagram, que por certo, tuvo moi boa acollida a publicación, pero nos mensajes directos de 8 que tiñamos ou 9, 6 ou 7, preguntaban si non podíamos arreglar a molladora do pantalón que tiña eu con Photoshop ou algo polo estilo. Evidentemente sí, ademais que utilizando herramientas de IA sería facilísimo. De feito, tiñamos unha imagen co pantalón sin que estuvera mollado, pero, como dicimos a todos os clientes, buscamos a naturalidade e subimos a imagen co meu pantalón empapado. Algún mensaje dun cliente que temos en Madrid poñía solo: en Galicia llueve. En Galicia non chove, en Galicia estamos vendo si despois da chuvia hai vida. Que opinades? Subimos fotos naturales ou metémoslle edición?